licitar e contratar os centros de saúde da provincia de Pontevedra. Están todos sin licitar e sin contratar. Por certo, dos que anuncia, Miguel, sepades que ningún é para tomar cargo do brazo. Para que os saibades os que estades aquí, porque é o que nos interesa aos veciños desta zona. E logo é sorprendente, cando menos, que a financiación destes centros de saúde, que ningún é da comarca do brazo, se faga con fondos AGADER, que non sei eu exactamente que fondos son eses, porque AGADER, que eu sepa, é a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, pero non hai fondos AGADER da Unión Europea. Hai FEDER, FEADER, FER, etcétera, pero AGADER non hai ningún. Pero bueno, seguro que non lo explica Miguel na súa intervención. Hospital de Vigo. Por moito que nos intenten convencer, estamos aquí, xa temos unha edad e xa sabemos como son as cousas. O Hospital de Vigo, que custa 1.500 millóns de euros fronte aos 350 ou 400 que costaba de facelo, tal como deixou o goberno anterior o plan funcional feito, é un hospital que resulta máis caro para a Xunta, por tanto máis caro para a ciudadanía, que se construye privadamente e que durante 20 anos, cando menos, o vai a gestionar unha empresa privada e que cando o devolva ao público vamos a ver en que condicións o poñemos. Porque eu, que son usuaria de Montecelo, porque Vilaló pertenece á área principal de Pontevedra, e vou de vez en cando, afortunadamente non moito, vexo que sempre está en obras. Por unha razón ou por outra sempre hai algunha obra en Montecelo. E así me contan e me dicen que en todos os hospitais, porque os hospitais están permanentemente modificándose e adaptando a realidade súa constructiva á realidade das persoas usuarias, ás necesidades que hai. E, por lo tanto, unha empresa privada que o que fai cando construye algo é intentar obter beneficio, que é o que se dedican as empresas privadas, que non son ONGs, que se dedican a obter beneficio, vai a facer desa construcción dese hospital e da xestión dese hospital durante 20 anos un negocio. E cando faz un negocio, si podes escatimar, abrir aquí unha porta ou facer aquí outro quirófano porque fai falta, ou poñer aquí un aparato de rayos porque se parece que co que hai se chega, pois son as decisións que toma unha empresa privada. É o lógico dunha empresa privada. Por iso é tan importante que os hospitais, para ter calidade, para ter dereito á saúde pública, sexan públicos. Porque o privado ten unha lógica que non ten nada que ver con o que necesitamos os ciudadanos en canto aos nosos dereitos. O privado busca o beneficio e a saúde ten que ser un dereito, non pode ser un negocio, nin unha oportunidade de negocio para nada. E ademais hai outro argumento. Eu quero preguntarle ao Partido Popular por que Vigo e toda a súa área sanitaria teñen que ser distintos e teñen que quedar discriminados con respecto ao resto das cidades de Galicia que teñen hospitales públicos que foron construídos en base aos orzamentos da Xunta de Galicia e non en base a este financiamento público-privado. Non entendo por que os ciudadanos desta área sanitaria teñen que quedar discriminados. E logo, o argumento de sempre. O argumento de que todo está mal, a herencia dos socialistas, que deixaron o país arruinado, xa vos digo eu, non se trata que vos lo diga Miguel Santalices, e entonces agora pois hai que pagar os medicamentos ás persoas maiores e hai que facer todas estas cousas que dice o Partido Popular, que atacar a sanidade pública universal e gratuita. Ben, independentemente de que sea a súa bandeira de ataque, eu insisto, estamos nunha crise económica fortísima, nunha recesión económica, todos os recursos son necesarios para atender as necesidades da población. Pero hai que priorizar, señores. E o Partido Popular encontrou na sanidade e na educación un filón para a oportunidade de negocio para a empresa privada. E iso é o que están facendo, aproveitando a coartada da crise económica para favorecer os intereses privados. Esa é a política que está levando a cabo o Partido Popular, tanto en Galicia como en Madrid. E a iso temos que decir no, porque para financiar a sanidade e a educación e as prestacións sociales están os impostos, está incrementar os impostos a aqueles que máis teñen e buscar novos impostos para financiar estes dereitos que temos como ciudadanos. Non podemos permitir que aqueles que non provocaron esta crisis sexan os que teñan que pagar ao final esta crisis.
pensionistas, os parados, os nenos e os mozos universitarios non teñen por que pagar esta crise. Esta crise hai que facerlle pagar a aqueles que a provocaron, que non son precisamente ningún destes colectivos. Eu quero comprometer a palabra do Partido Socialista, e hoxe facía Pachi Vázquez en Vigo, aquí, nesta sala, dentro de todos vós, para que si el é presidente da Xunta despois do 21 de outubro, que saibades que ese hospital privado que se está construindo en Vigo, vamos a revertir esa situación. Sabemos que hai incumprimento dos contratos por parte da Unión Temporal de Empresas que están construindo ese hospital que se está paralizado. E vamos a acollernos a ese incumprimento de contratos para revertir esa situación e para volver ese hospital ao público e para poder construílo dende o público e dende os orzamentos da Xunta, buscando o financiamento que hai que buscar, pero non deixar toda a área sanitaria por 20 anos en mans do hospital privado. Quero que saibades que ese é o noso compromiso. E quería dicir algo sobre o tema do gasto farmacéutico, máis alá do compromiso que establecemos. Sabemos que o Partido Popular adoita facer unha cousa, que é culpabilizar primeiro para que logo entendas a situación. E con isto do copago das menciñas, empezaron dicindo que os pensionistas gastaban moitos medicamentos, que tiñan na casa almacéns de medicinas. E a partir de aí empezaron con este bloqueo hasta que chegou un momento en que empezaron a cobrar as medicinas. E Miguel fala de 8 euros. Pero eu digo, non, Miguel, son máis. Porque non é só os que lle entran no catálogo, máis na carteira de servicios. É que hai medicamentos que teñen que comprar que non lles entran xa neses recortes que acaba de facer o Partido Popular e que os están pagando e que son medicamentos carísimos. E que hai xente que está sentindo cando eu falo porque estou dicindo a verdade. E isto está pasando e isto non se pode consentir, porque aquí esta xente son as que teñen as pensións máis baixas de España. E, polo tanto, esa discriminación que se establece sobre os nosos maiores hai que eliminarla. E claro que hai que aforrar de medicinas. Outras comunidades autónomas, sin ter ese cataloguinho, están aforrando en medicinas. Ou é mentira que cando máis aforramos en medicinas foi precisamente cando o goberno central estableceu os novos prezos de referencia. Ou cando comunidades como Andaluza fan a subasta para comprar os medicamentos máis baratos. Ou non podemos, por exemplo, darlle dosis máis pequenas de menciñas a xente que non fan falta bolsas ou cacharros de 50 pastillas cando en realidad tens que tomar 7. Esas son as medidas que ten que tomar un goberno responsable se quer aforrar en medicamentos e non cobrar as medicinas aos pensionistas que teñen as pensións máis baixas de España. Insisto, para nós a sanidade é sagrada, non se pode tocar. Se pode xestionar mellor, se pode aforrar gestionando mellor, pero a sanidade ten que ser pública, universal, gratuita e, por suposto, de calidade. E, por suposto, para toda a ciudadanía e non só para os asegurados. Porque iso é retroceder, iso é entregarle a nosa sanidade ás mans privadas. E nós vamos a poñer pé na parede e non vamos a